In hiding now, I know that's true. Crazy mama sure needs you. Crazy mama, where you been so long? Standing on the corner, looking for you, babe. Standing on the corner, look for you, babe. Regina Apostolorum, Regina Martyrum, Regina Confessorum, Regina Virginum, Regina Sanctuorum Omnium, Regina sine labi virginali concepta, Regina Sacratissimi Rosari, Ora pro nobis. Regina Pacem, Agnus Dei qui tollis peccata mundi, Agnus Dei qui tollis peccata mundi, Agnus Dei qui tollis peccata mundi. Nome Padre, Filio e Spirito Sancto. Amén. Sinto moito. Deus cho pague, Andrés. Estas xa se van. Fan ben. Quer máis sucre, señor Xosé? Dúas pequechas, Rosa. Deberías comer algunha cousa, Lois. Non, tía, non teño fame. Esta moza levanta un morto. Cala, que aínda se vai levantar. Pasa ti. Queres unha copiña? Sí, bótame unha. Que teño frío de estar parado no velorio. Veu o neto do finado. Supoño que agora. Todo vai seguir o mesmo. Home, algo ten que cambiar. Ben se ve que ti vés de fóra. Isto quedará como sempre. A cova é como nos demais sitios. Non é, non. Boas tardes. Boas, Lois. Hola, Xulio. Lois. Que queres, papá? Deberíamos ir ao enterro. Eu non vou. Vai ti si queres. Requiem aeterna dona eis Domine, lux perpetua luceat eis. Requiescant in pace. Amén. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Christe eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Per omnia saecula saeculorum. Amén. Pater noster, qui es in caelis sanctificemus nomen tuum, adveniat regnum tuum. Espéroche na sacristía, Loisiño. Canto tempo fai que non viñas por eiquí? Ai, Luisiño, Luisiño, coidei que te esquenceras de nós. Aínda recordo cando de pequecho axudábasme á misa. Acordas? Como pasa o tempo? Hasta mañá. Agora estás feito un home. Vives na cidad. Tes unha carreira. Un cada vez máis vello. Hoxe dóeme aquí, mañán aló. Ai, Loisiño, ser novo é unha gracia do ceo. Claro que agora ímonos ver máis a miúdo. Tes que administrar a facenda do teu avó. E iso non se pode facer dende a capital. Túa tía está moi soia e falta lle fai a man dun home. O finado, Deus o teña no ceo, xa iba vello, e os vellos temos moitas rarezas. Algunhas cousas íbanselle das maos, pero ti que eres un home de estudios valo facer ben. Ti fumas? Non, non lle teño ese vicio. Canto temos folgado por estas corredoiras? Acórdaste, Lois? Acordo, me acordo. Éramos... Témolas feito boas. Que foi de Susiño? Casouse, está en Alemania. Vaille ben, pero quer voltar. Estache facendo unha casa no rueiro de Sabanda. Eu tamén estiven fóra, na Suiza. Fíxenme fresador, pero tiven que voltar. Os vellos xa teñen edad e alguén tiña que atendelos. As terras tamén estaban a campón, e ti ben sabes como é o conto. Teu avó non estaba por isas. Si as terras non se traballaban, dispiábanos. Ben sei, Xulio, ben sei. Pro agora contigo as cousas cambiarán. Ou non? E que podo facer eu? Agora ti es o herdeiro. Teu pai fai anos que non quer saber nada disto. Queres? Non fumo. Deixeino. E logo miña tía? Túa tía é o que quere, que un home da familia se poña ao frente da casa e das terras. Non é tan fácil. Mentras viva miña tía, non hai nada que facer. O facer é querer, Lois. E ti podes. Xa. Xa está. Bos días, tía. Bos días, Lois. Dormiche ben? Dormín, tía. Tiña medo que non te chegara a roupa. Tes mel nese tarriño, Che, e si queres xa, xa. manteiga tamén hai. Quere leite? Sí. O pan é de onte, pero a ti sempre che gustaron as codeas. Moito me acordo de ti. Boteiche moito de menos estes últimos anos. Teu pai levoute. E ti a fixerar a ser o que foi. Que dis a todo isto? Agora todo é teu. Non dis ren? Que pensas facer? Voltar pra miña casa. A túa casa é esta. Eu nada teño que ver con isto. Entón vaste? Sí, voume. Vaste. Primeiro foi o teu pai, e agora que as terras poden pasar ás túas mans, ti tamén as abandoas. De donde pensas que saían os cartos que vos mantiveron a todos vos? Con que cartos estudiache? Agora que pensas facer cas terras? Acaso valas repartir? Ou queres seguir recibindo os cartos hasta que todo isto se veña abaixo? Meu pai foise por non tremar da tiranía do avó, que tiña a todos no seu puño. Nin ti escapache, que sempre fuche a sombra dil. E si non, por que quedache solteira? Cala. Porque o avó quixo. Iso non é certo. Non. A xente calou moito tempo. Pro agora que morreu todos teñen algo que dicir. Ou seica non contache á xente que había no enterro.